Veña, señoras, señores, son as 6:33 minutos da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo, na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos na Voltas co Prato. Se ainda cometedes o error garrafal, o error imperdonable, que é non seguirnos nas redes sociais, claro, seguídenos, @voltascoprato. Por qué? Porque en @voltascoprato temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano e son sempre moi interesantes. E atención, porque a de hoxe está moi ben. Que pasen, por favor, Xulio Mato, Lucía Vázquez, un aplauso para eles. Viva, viva. Sí, estaredes na casa pensando mesmo. Estaredes pensando, pero por que non están disfrazados hoxe? Pa variar. Para variar. Para variar un pouco. Porque rematou o entroido, Xulio. Sí. Que pena, Sí. Onde vai o entroido? Xa hai que empezar a contar o que queda para o ano que ven. Pero bueno, ben, non? Sí. Ti pasáchelo ben. Eu pasei no bomba. Cantos días te disfrazaches ti? Pois, contando de aquí, Sí. todos. Todos. Contando de aquí, todos. Entre en Silleda, en Berín, non sei onde, aquí. E aquí? Disfrazouse todo o entroido. Todo o que dei. Todo o que deu, exactamente. A ti? Lucía? Algún. Algún que, pouco. Aquí. Aquí. Poucos aquí. Aquí. A verdad que sí. A pobre Lucía traballou moito e disfrazouse aquí. E ti? Eu disfraceime aquí e un día máis. Sí, o sábado de entroido, en Ourense. Bueno, imos cociñar neste día que xa non é de entroido, pero nós seguimos cociñando porque nos encanta no Voltas co Prato a ver que nos trae Maruja de Mugardos. Eu son Maruja, vivo en Mugardos, gustame moitos huevos rellenos, os fago moitas veces, tiño moita familia na casa, moitos fillos e moito quen se chega á miña casa, entonces fago moitos huevos. Corto os huevos, boto a yema e mezclo con bonito, boto mayonesa por encima, perexil e despois apapalos. Que me fajan uns huevos cheos do que eles vexan que están ben, diferentes aos meus. Mando un saludo a todos os meus fillos que son unha partidada deles, e aos meus netos e a miña bisneta Lucía, a todos en general. Vamos a dar un aplauso a Maruja que está con nós na Voltas co Prato. Increíble porque Maruja hai un día ben que poñía que ten moitos fillos, non é que teña moitos, é que ten 10. 10 fillos e fillas e hai algunha por aquí no público. Así que despois falaremos con Maruja porque tivo que facer, claro, moitísimos aborrecheos na súa vida para tanta xente. 10? Ten aquí no público e por todos os lados. Ten por todos os lados. Bueno, tamén lle quero recordar á xente que está na casa que a partir das 7 da tarde Merchi Rodal está no Corte Inglés de Vigo, na librería, asinando os libros, ás 7 da tarde, a partir das 7 da tarde, así que, cando remate este programa, baixades os de Vigo e arredores, e ides ver a Merchi Rodal, e ademais neste programa, imos falar con ela, en directo, a ver como está de nervios. E como teñen que ir? Ah, é certo. Os 5 primeiros, ou as 5 primeiras que cheguen disfrazados De cociñeiros. leva gratis o libro da Voltas co Prato. Así que, sí, tachan porque é moi impresionante. Claro. Sí. Claro. Pues, con que vayan só cun gorro, un delantal, xa vale. Home, pero algo que Sí. parezca, E se lle levan Non unha pantomima. Se lle levan unhas galletas a Merchi, mellor que mellor. Home, claro. Claro, unha Claro. collar de pan tamén. Claro. Sí, exactamente. Bueno, veña, vamos cociñar a ver que lle pasa a Maruja, Xulio. Pois somos aos recheos, Moi pero ben. moi diferentes. Ah. Moi diferentes. Eu na casa fagos como fai Maruja. Ah. Claro. Pero eu voulle facer... É que non sei como explicarcho. É tan diferente, mira, vou facer un recheo con abelás, unha salsiña verde, vou no rebozar, vou facer un montón de cousas aos ovos para conseguir un platiño de ovos rebozados e recheos en salsa verde. Que é todo o que che quedaba na casa? No, como Non tiñes moito máis para facer? Con pouca cousa. Por eso. O que pasa é que ao final recheos de A ver, xema e abelás. a explicación falando en prato foi unha merda. No, de eso nada. Sí. No, resumicho ao final, porque cando estás escoitando a directora, resumicho todo ao final. A ver, mira, espera. Van, recheos de abelás, rebozados en salsa verde. Vale. Vale, trampa. Non, a trampa. Vale, veña, a ver que nos trae Lucía. Xulio Mato vai facer unha trampa, a ver que nos trae Lucía si mellora algo de onte, porque de onte... Eu podes quitarme de onte, Vale. vou facer uns ovos recheos de carne. Moi ben. Cubertos con bechamel e gratinados con queijo. Moi ben. Ten sentido que vas facer, porque ti imagina Maruja criando 10 cativos e E con cativas. eso que Julio non Con cría. iso que comen. No, Están no. criados. Están criados que xa ten netos e bisnetos. Pero non comen nada Están con eso, criados. teñen que botar carne e sustancia, entendes? Bueno, xa está. Vale, señores, imos cociñar ovos recheos, no Voltas co Prato, marchamos con Lucía Vázquez. Veña, vamos alá. A ver, alá. Lucía, contame Temos como vas facer. moito chollos, Moito chollo. Sí, moita plancha, como lle gusta dicir a Julio. Buah, pues Exactamente.
Vamos Encántalle. a comezar botando un pouco de manteiga para facer a bechamel. Perfecto, sabes que canto chega Xulio Mato tamén me vai dicir teño moita plancha, Buah, cañoso. que eu teño, sempre teño. digo- Ves, xa está. Teño planchas lavadoras, hoxe. Teño moita plancha, teño que traballar E moito, ahora? cañotos. Os Mira, traballes. E deixenos tranquilos. Para comezar, imos dourar A cebola. unha ceboliña Vale. que vai ser a base do noso recheo. Cebola, tomate e carne Que picada. ben. Que ben. E vexo que tes por aí algo de especias, non? Tamén. Porque Para que porque a Para a bechamel, bechamel. claro, a bechamel imos poñer, como sempre, un poquinho de noz moscada, Moi que é o ben. seu, Moi ben. e un poquinho de pimenta negra e sal. Ovos recheos sei que saben a ceo, Lucía. Ah, sí. Eso digo. Estes meus, sí, veremos os de Julio. Bueno, é o título do programa, por eso dixi. Bueno, a xente da casa que nos chame 664-483-419 é o teléfono da Voltas co Prato, podedes chamar, vale? Porque ademais de todo iso, ademais de poder falar con nós, ademais de saudar, de contar as vosas receitas de como facedes o ovo recheo, podedes gañar 50 euriños. Xa sabedes, 50 dunha vez e 50 doutra na televisión, pois dos ovos recheos. E ademais é a televisión que agasalla libros, Así, se vas ao Corte Inglés a Vigo, libro, pam, pa ti na cara, así. Comerche rodar. Comerche rodar, Comerche nin máis rodar. nin menos. Nin máis nin menos que a deusa das tortas, A deusa das tortas. Asinando libros no Corte Inglés de Vigo. Eu non lle levaría galletas a Merche. Xa, a verdad, é que ao mellor... Un filete empanado, Sí. pero galletas non. Imagina que lle chegas a Merche cunha galleta que che di. Bah, non o diría, eso Merche non o diría na vida, Non, porque Merche... Merche non o, que Merche como buiña que é, non o. Exacto, Nin de non o diría... broma. Non porque non o pense, No, senón porque ela non pode dicir nada malo da xente, non? No, é verdad. É así. Bueno, veña, temos aí manteiga e botámoslle, vaslle botando un pouquiño de fariña cociñando, non? Para a Exacto, bechamel. 15 de manteiga, 15 de fariña, e agora o leite. Moi ben, pois, mentras fai a bechamel, que xa é algo que temos bastante habituado na Voltas co Prato, imos con Xulio. Mar. Estás moi... Estás moi interiorizada a bechamel ti, non? Hola, Xulio. Hola, cañatas. Eu xa de verte de pleñideira e de verte de meu tío Manolo, que parecías... É tratante, teu tío Manolo. No, pero andaba sempre cunha funda azul. Sí. Agora xa non me queda nada que ver de ti. Xa non me respeta nada. Xa te respetaba Xa me pouco. respetabas pouco ou nada. E agora xa... Veña, contame como Bueno, van mira, ser os teus aquí ovos, os teus teño ovos. un par de ceboliñas e Ajá. un par de dentes de allo pochando, vale? Vámonos baixar un pouquiño Moi ben. para que se nos vaya facendo aí. Entón, mentres... mira, no antes rematamos con machucao. Eu teño que empezar polo machucao hoxe, Porque vai ir dentro. porque vai ir dentro dos ovos, claro. Vale. Entón, mira, temos aquí perexil, unhos dentes de allo que llevamos meter así unha machacadura. Pimba. Aí, Como di porque- Xulio Mato, o allo hai que machacalo porque bota máis xugo. Claro. Eu aprendino de ti, e agora sempre que fago calquer cousa machuco o allo, Sí, Sí. As 4 cousas que fago, tampouco... Que cousas faz? Pois, por exemplo, o arroz. O arroz. Faz arroz? Sí, quédame moi ben. A min Sí, quédame quédame crocante, moi que é ben, como- é como me gusta, así que trisque un pouquiño, sabes? Sí. Un puntiño aí. Sí. Todo socarrat, non? No, carrato. Bueno, mira, 2 dentes de allo, Vale. 20 gramos de avelás. Pero, Sí? no, digo que antes de que machuques eu chamaba a Maruja. Ah, pues que veña Maruja. Pois veña, Sí. vamos a recibir cun fortísimo aplauso, señoras e señores, a Maruja de Mugardos. Un aplauso para ela. Hola, Maruja. Ven por aquí, por favor. Ven por aquí. Ven a aplaudirme, ven por aquí. Que tal, como estás? Ven do gachete. Non frío. Teño armado frío porque fai Tes frío máis fora. frío. Sí, fai Ao lado frío do fora. lume tes frío. Pero, no, pero este No, lume... este non se achega moito o lume. Este lume non é como o da casa, Hola. Maruja. Non é Hola. como o da casa, entendes? A ver, como estás? Encantada do mundo de estar aquí. Moitísimas gracias, nós encantados de que estés. Isto é unha maravilla. Chivaronme que era superfan de Este é un Xulio. plató. Este é o plató? Isto é un plato. Sí. Este é o plato. Este é o plato. Este é un plato. Este é o plato. Vamos deixar que Maruja se impresione Sí. con todo o que facemos É que aquí. xa estou. Ponte aquí diante, por favor, ponte diante Xa da estou cociña. impresionada, por Pois favor. Bueno, pois xa Maruja. que estás impresionada que che conte Xulio. Vou te contar como vou facer Sí. eu. Vale? A ver se che gusta, a ver se che dou explicado, porque non teño Sí. moi clara. Sí. Mira, estou facendo un refogadiño que vou mesturar co recheo. O recheo vai levar Sí. avelás, perexil e allo, vale? E a xema de ovo. Moi ben. Eso, vou rencher os ovos, vou no rebozar, despois vou facer unha salsiña. Moi ben. A ver como queda. Precioso. Unha salsiña verde. Sí. Precioso. Precioso. Dame a impresión a mí, Maruja, de que a ti gustache moito como cociña Xulio. Moito. Ves? Sí. Moitísimo. Alégrame moito, Non moitas sei gracias. eu por que... Lo máximo, como a hermana de Lucía. Ai,
que a irmá de Lucía, exactamente igual. Que a irmá Begoña, verdad? Sí. Moi ben, moi ben. Verdad, Ves, que o fan fan moi ben, verdad? Aí é onde se nota que sí que ves o programa, ves? Todos os días, non pierdo uno. Así me gusta. Non Así me perdo gusta. un. Vamos a dar unha chapa que ao ben. programa. Non perdo un. Vale, va unha chapa ao programa. Bueno, pois mira, esa é a proposta que che trae Xulio Mato, que van ser esos ovos recheos que vai levar unha salsa verde tamén, non, Xulio? Vai levar unha salsiña verde, estou facendo este machucado que fago con allo, abelá e perexil. Sí. Vou botar mitad para a salsa e outra mitad por recheo, para Moi que teña ben. así ese sabor a fruto seco e a, Que e rico. a allo. Que rico. Pois é, pero como os faz que eu fago moitos, Pois este non dan un pouco máis Home, de con chollo que 10 os outros, fillos, porque hai que mira, rebozarlos. Madre mía. ás veces que faría machucado. Eu fago moitos, fago 2 docenas sempre. Meca. Así Mima. que... Pois, Mima. pois, Porque vamos deixar a pero Xulio non Mato. somos 10 fillos, son toda a cuadrilla que Claro, vai claro. alrededor dos fillos. Sí. Xulio Mato, a presión xa Non é tes. solamente os fillos, senón que está ao lado dos fillos. Ya, por eso digo. A presión xa tes, ahora vamos con Pois Lucía. a verdade Veña, que sí. póntate pai, Manu, veña. póntate pai. Hola, Maruja. Hola, encantada. Fillos, corazón. netos, bisneta, dixetes E tamén, non? bisneto. Bisneto tamén. Tamén, teño un bisneto. O cai aí, Moita bechamel hai que facer para tantos. Sí, Moita, moita. Un hormigonero de bixamel. Eu vouche facer uns ovos recheos de carne picada e despois ímolos cubrir con bechamel e encanta darle bechamel. un pouquiño de queixo por riba. Sí, Carai. me encanta bechamel. Xa temos Isto sí a que bechamel. alimenta, Isto eh. cunde moito. Isto Bueno, non alimenta. comín en todo o día. Non Sí comiche que- en todo o día? En todo o día. Viñeche directa para aquí, para o Viño plató. con café con leite. Bueno, que me dis? Sí. Eso non pode ser. A verdad, Pero bueno, xa verdad. ves a comer neste programa. Claro, se viña a comer. Ah, Home, claro. Tiña pois é o medo que hai de que vir. marearme no coche. Pois, no, damos un pouquinho nomás, un pouquinho. Bueno, Maruja, tesme que dicir cal das dúas levarías ti para Mugardos, cal che gustaría a ti para levar ya a tua familia, para comer ti, como queiras, así sin Bueno, probar. mire, para a miña casa non chega ninguna. Porque para darlle de comer aos meus fillos non chega ninguna. Non chega, tes razón, Non chega. tes razón. Tiña que eu meter un cacho máis. Sí, vale. cacho. Pero si fora para ti, Se fora para mí, levas dúas. vale. Pero bueno, Boa, eu... falta lle fago as dúas, Sí, sí, tamén é certo, tamén é certo. Bueno, Bueno. terei que probar. Me gusta moito o bechamel daqui e non sei o que fazer a Julio. Entonces, Gustoume moito eso de, gustoume moito o bechamel e non sei o que vai facer Xulio. eu non sei o que vai Moi fazer. ben, moi ben. Eu tampouco sei o que vai facer Xulio. Claro, entonces... Bueno, Ti nunca Cando sabes, prove, cañazas. digoche. moi ben. Iremoslo adivinhando, vou-te mandar á Eso. zona de sufridores, vale? Sí, Veña, un aplauso para Maruja que está con nós con a Volta a Escoprato a Televisión de Galicia. Ben de Mugardos. Bueno, señoras e señores, falábamos de Merchi Rodal, que está no Corte Inglés de Vigo, e imos falar con ela, a ver se non está moi ocupada e ten 2 minutiños para os seus compañeiros e compañeiras do Volta a Escoprato. Merchi Rodal, que tal? Boa tarde. Boa tarde, cañón. Hola. Aí está. Adeus, apareceu. Sí. A tecnoloxía tamén nos permite estar contigo, Merchi. Que tal? Como estás? Moi ben, e vos, que tal van eses ovos? Bueno, a ver, botámoste de menos. Sí, sobre todo pola túa calma, sabes? Xa sei que ver mañán, pero bueno, es... Menos porque vos teño aquí ao meu lado. A quen? É que non te escoito ben, a Que quen? nos ten aí. Ah, Hola, que Merchi. vale, que non estés aí no libro, vale. Vale, Claro. que non estés no libro. Oiches, que tal te están tratando por aí? Entendo que ben, non? Moi ben. E sabes que? Que? Xa vi usted disfrazada. Xa veu xente disfrazada? De cociñeiro, sí? Ostras. O sea que se alguén quere un libro gratuito, ten que espabilar, porque todavía quedan 3. Ah, o sea, xa hai 2 persoas que foron disfrazadas e quedan ainda 3 máis. Vale, moi ben. No, Sí? non sei se os tes por aí, non os tes, non, por enseñar co móvil. Ah. Joder. A xente. A ver, Claro. A ver, que se chegue, que se chegue, que se chegue. Que se chegue a persoa. Ole! Ole, moi ben, un aplauso, moi ben. Que guai, que guapas están, moi ben. Que guai. Bueno, pois, nada, Merchi, mira, a presentación, xa sabe a xente que a presentación é ás 7 da tarde, aí vas a estar asinando libros, e mandamosche un bico xigantesco de aquí para ti, para a xente que te vai ver, e para todo o mundo, vale? Veña. Un niño a Sagrario non pudo ver tiros, quería que lle mandaron a un niño para Sagrario de Cangas. Para Sagrario Un de bico. Cangas, que non vale, puido- para Sagrario de Cangas, vale. Pois un bico enorme para Sagrario de Cangas. Chao, chao, Merchi, adiós. Hasta loguiño. Chao, compañeras. Que guai, Pues sí. Como mola que vaya a xente aí que se disfrace, que o pase ben con nós, que nós tamén o pasamos de maravilla con todos vós.
Xulio Mato xa me está chamando, xa levo demasiado tempo sen el. Pero eu non te Ou chamei, eu non te chamei. Sí. Mira, eu xa teño aquí o meu recheo, xa botei mitad do machucao. Mira o machucao que che vou enseñar aquí. Ole. Para que vexas, ves? Abelá, allo, queda así como unha pasta. Sí, sí. Esta mitad guardámola para rematar aí. Despois mesturáchelo cas Casiemas de ovo, Claro. un poquinho de leite, 8 culleradas de leite e 2 de pan relado, vale? Para amalgamar. Ah, porque leva leite e pan relado para facer Efectivamente. amalgama. Amalgama. Eso vamos mirando para que nos quede así como unha pasta, porque temos que apretalo ben, porque isto vai se rebozar. Claro. Vai ir a rebozarse. Claro, é que despois valo fritir, esa era a idea, Claro, ese é Rebozado, o curioso fritir. destes ovos. Sí, sí. Mira, vámonos pasar primeiro por fariña, Despois por... fariña ovo e fariña outra vez. 2 veces de fariña. 2 de fariña, eso é. Vale. Vale, como falabas do pan relado, pensei que ao mellor levaba pan relado rebozado, pero non, o pan relado vai no recheo. Eso é. Vai no recheo. Quitamos como sempre, o exceso de fariña e pon. Un recheo que, por certo, levaba un froito seco moi particular, que a mí Sí. gústame moito. Cala, Xulio Mato? As abelás, Pois aí francañotas. está. A pregunta de concurso, señoras e señores que estades na casa. Que froito seco leva o recheo de don Xulio Mato? Abelás. Aí está. 664-4834-9, chamado a voltas co prato, 50 euriños en xogo, podedes... bueno, se hai alguén no Corte Inglés xa nos chama xa, e Buah, fan o concurso. imaginaste, buah, ¿Verdad? sería- elevo En Vigo, libro, elevo libro. Elevo libro, Buah. levo os 50 euros. O libro Buah. gratis por ir disfrazado, Efectivamente. Se fai unha foto con Merche, leva un hat-trick. levo todo, moi ben, moi ben. Pois aí está, chamade porque repartimos os 50 euros. Vale, despois outros 50. Voute deixar aquí porque andas co recheo e ainda estás rebozando, non? Eso é. Ainda che vou queda rebozar. para fritir. Sí, un poquinho ainda me queda, sí. Bueno, ti despois empeza a fritir e cando queres chama. Avísate, dices, Vale. Veña, oi, vamos con chulo. Lucía. ¿Quieres tu huevo? ¿Quieres tu huevo? Pam, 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 pam. Mira, mira, mira. Mira, como si estuviéramos no Zambódromo. Que se acabou, Sí, que acabou, se acabou. cabrotas. Qué mal, qué mal, qué mal. Mira, creo que podemos xa comezar a mesturar o recheo, Hola. porque aquí xa temos a carne coa ceboliña e o tomate. Hola. Jo, estou pensando que temos pouco antroido, Temos moi pouco, unha vez ao ano. Pero canto que entroido querías? Non sei, ó. E da te Semana Santa, te Sí. San Xuan. Sí, bueno, é verdad. Si te posa... Sí, é verdade que de festas vas con troido unha vez que lle colles o gusto, porque como dura un mes casi, Tamén unha é vez verdad. que lle colles o gusto xa, que marche, Eu creo que hai algún sitio no que ainda non debeu acabar, non sei. Ainda non rematou. e non Piches. rematou. Eu, na zona de Begoña, ao mellor ainda siguen, Da tua irmá Begoña. Da miña irmá. Da tua irmá Begoña, sí, sí. Ao mellor non Que remataron. gran familia. Que gran familia, Mira, estou facendo o recheo. Vale. Temos aquí, vaciamos a xema dos ovos. Correcto. Entón, pusemos aquí a xema, ahora poñemos o recheo de carne e un poquinho de bechamel. Ai, que rico. Un poquinho, non moita, porque despois querémola para poñerlle por riba. Entón, con isto Vai estar facemos moi así. ben, Hoxe estás máis contento que onte con miña Hoxe estou receita. moi contento coa tua receita, Porque aquí hai máis para comer. Hoxe... Ai, como me gustan estas receitas que levan unha pastrumada, como digo eu, sabes? Todo mesturado. Porque despois sempre está boa. E sabes que me pasa con estas cousas? Que eu como un bocado e despois meto un cacho de pan sempre detrás. Claro. Non sei por qué, teño ese vicio como... Eu comería isto así xa, plas, e pan detrás, plas, plas, plas. Sí, é vicio. E agora ranchemos aquí os ovos. Ole. Os ovos de Lucía que non van ir rebozados, No, estes son non van os meus. rebozados. Estes son os de Xulio Mato. Estes son ovos recheos dos de toda a vida. Home, dos de toda a vida tampouco, Bueno, Xulio, xa está. É que ten que... Home, bechamel, boloñesa. Ten que andar aí, Eh. tocando nas narices. Non pode estar tranquilo, facendo a súa receita. No, Se estou facendo a miña receita. no, pero non estás tranquilo. Home, tranquilo, ao teu lado non dou. Que o sepas. Non me mires con esa cara, Ten moita presión hoxe. Sí, claro. Por No, qué? porque a Mar Maruja dixo que era moi fan Por de eso. Xulio, entón, claro. Cando alguén ven e che di, oye, gustame moito como cociñas, eres un moi boa persoa, tal, xa tes esa presión. Isto como no eso é unha fogo, no maravilla. favorito ten máis Claro, xa presión. tes esa presión porque xa tes que dalo todo. Sí. Eu sempre podo dicir, non, perdín, porque... Claro. Perdín, ti podes decir, ai, é que lle gustaba a Xulio. Claro. Claro. Xa o podes Xa, decir. xa. Que jeta. Sí, sí. Vamos a repartir cartiños marcho con Xulio Mato, que hai que darlle cartos á xente. Ademais, creo que é de Lalín, Xulio? Ai, sí. De Abadín, perdón, de Abadín. Abadín, Abadín, non Lalín. Dixeche ti, Abadín. Abadín. Pani, que tal? Boa tarde.
Hola, boa tarde. Hola, Fanny. Mire, tedes un festival aí, o Rumboia Viva, Boa tarde. que eso é, de verdade, ten un Sí, festival nunca fun. precioso. Nunca fun, eh? Pues sí, eu fun este ano. Sí, ti tamén, se echar unha leira non irás. No, no, no. Rumboia Viva. Sí, a festa fun, as leiras no, pero a festa fun, sí. Despois comín un churrasco ali na casa dunha amiga. Sí? Sí. Oh, va. Portáronse moi ben, comí un abadín, de verdad. De verdad, de verdad que sí. Prendería o lume, polo menos. No, servíos, pero Mira, Fanny, que ovos estou facendo, que maravilla. Bueno, Fanny, que che parecen os ovos que está facendo aquí don Xulio Mato? Moi ben, moi ben. Crees que están ben? Teñen pintaza, Sí, creo que sí. A verdade é que sí, teñen boa pinta e ademais poden che dar 50 euriños para levar para eso é Abadín. mellor. Veña, vamos alá. Con que froito seco fai Xulio Mato o recheo dos seus ovos rebozados? Con Abelax. Moi ben, vamos a dar un aplauso a Fanny de Abadín, que leva os 50 euriños da volta co prato, moi ben. Pois, Fanny, un bico moi grande e se me invitan este ano volverei polo Rumboia Viva, vale? Moi ben, pois aquí te esperamos en Abadín. Moitísimas gracias, un Gracias. bico, chao, chao. Hasta loguiño. Vale, Chao, chao. gracias, Chao, hasta logo. 50 euros, que marchan para Abadín, así, venga, pamba. Xa Joder, está. que maravilla, que fácil ganar cartos aquí, Qué fácil, neste programa, eh? Verdad, e ti tens que estar aquí cociñando. Home, claro. E a xente chama e levos así, Claro. Pero eso, aquí o bonito é compartir. Sí, sí. Pois a min que non me toca un sueldo. Sí. No, o teu debe ser digno de tocar, eh? Non te crees, eu creo que ti vives mellor que a min, Xa. a verdad. No, vives ti mellor. Bueno, pode ser, pero ganar máis ti. Veña, vamos a deixar a don Xulio Mato aquí e imos con Lucía, a ver como vai ela. Bueno, que claro. Acabou un trozo de seguro que hai verbena en algún sitio. Entendes? De feito, esta fin de semana é a festa da filloa en Lestedo. Anda, esa boa festa, É a festa da filloa en Lestedo. Eu o domingo vou, Home, está a París, creo. Ostras, a todo O domingo lujo. pola tarde. Mira, Eso sí como que é un queda plan. Mira Galicia. Brr. E agora vamos a falar un poquinho de queixo. Hai poucas cousas que den máis prazer visual na vida que ver como cae o chocolate, o queixo fundido, a bechamel, todo iso, verdad? É unha cousa. A verdad que sí, É unha cousa, de verdad. Ese efecto cascada. Sí, aí está, a fervenza. A fervenza. Maravillosa. O ézaro das bechaméis. Aí a tedes, E agora imos ver... A fervenza das hortas, da miña vila, da Arzúa. A ver, que vas facer? Aí Gratinalo vai. un pouquiño. Así, porque sí. Así, home, porque... A ver, este queixo curado, así Sí. gratinadiño, Ahora. tamén se pode meter no forno 5 minutos, Está guai, pero eu creo que iso Maruja por der fillos, netos, bisnetos e demais, se Pero ten que Maruja... poñer, a queimar méteno, todos. pero Maruja mete no forno. Vale. Pero no forno tarda 5 minutos e así, mira, xa está. De feito, vou ir preguntar. Vale. Veña, vamos con público da Voltas co Prato, imos con Maruja de Mogardos. Veña, vamos para lá. Ai, como estás, Maruja? Moi ben. Ben, Me di que os meto no forno, no. No, ti no, no. Eu fago como ela. queimalos por riba, así tamén? Sí. En serio? Sí. Bueno, pois xuro que iso sí que pensaba, que dixen eu, non, meteraos no forno e xa está. No. Te paso o soplete. Ostras, pero cantos tens que supletear? Todos. Pero cantos faz? Non te digo que fago 2 docenas de ovos. Pero vamos a ver, 2 docenas son O primeiro 48, plato. claro, son O prime- 48, porque é a mitad de cada ovo. Claro. Me como na leche. E me comen eses e moitos máis se dera. Non, xa, é que o problema dos ovos recheos, que os estamos vendo aí, as dúas receitas, o problema que teñen é que comes un non paras, comes Claro. outro non paras. É que non é comida. Non é, bueno, non é comida. No, non é comida. Maruja. Non pasa por comida. Vouche dicir unha cousa, eso é moi de patrona gallega. Sí. Dicir, eso non é comida. No. Ese é un primeiro plato. Vale. Eso, tens que poñer unhas lentejas, tens que poñer un plato de comida. Ovos Eso- recheos e lentellas, Home. non, moi ben, gustou. Home, pois, na miña casa o huevo cocido non é Eso nada, No, claro. Eso parece de casa que é un caramelo. Vale. No, enténdote perfectamente porque na miña casa tamén é así. Verdad? Que a xente pase fame non... No. Como di un compañeiro noso, di, se non sobra non se sabe que chegou. Ti viches o que fixeches ayer con Lucía? O qué? Que fixo o bocadillo de... Eso. O bocadillo tan pequeno. Eso. Por favor, Maruja, ti estás conmigo que un bocadillo feito con leituga por fora... Pero estuvo moi ben, No, sí, estaba moi rico, pero Entón. eso pa un obrero... No.
como a ti. No, Obrero como a ti. eso é un pellizco. Non ha hecho nada, non salva Un nada. pellizco, Pois veña. pero o plato estaba precioso. Estaba precioso. Vamos ver como van os cociñeiros e xa vamos a probar, vale? Vale. Veña, vamos con Maruja, que Va. vende Mugardos. Un aplauso Va. para ela. Vamos para ali con Xulio Mato, veña. Ah, Epa! Arrímate aí no medio dos dous, Maruja. arrimo no medio. Maruja vende Mugardos e Encantada fai... do mundo, estimo tanto este día que non te podes dar unha idea. En serio? De verdad. Tiñas moitas ganas de vir? Ai, madre mía de mi alma. En serio? Sí, Ganas tiña de vir. Pois sabes que non é pa tanto, mira o que ten. Mira que plantel tes aquí. Pois de verdad, Non é pa tanto, diu Xulio. Pois de verdad, de verdad. Pois Maruja, a ver si nos remata, Xulio, a receita. Vamos, arrímate aí él, a ver Pues si... mira, aquí teño a salsiña verde, Arrímate, vai rematar a salsiña. mira que begule. Sí. Botei un poquinho de agua para que non quede apelmazado. Sí. E agora, pues Carai. salseamos un poquinho así por riba. Carai. Non moito para que nos quede un poquinho crocante. Aquí temos os Moi ben. ollos. Máis ao redor, non, Xulio? Eso é, sí, para que un poquinho por riba, para que lle dé un toquiño só, pero despois todo alrededor. Moi ben, moi ben. A ver se che gustan. Por lo menos diferentes han ser, eh? Bueno, vamos a dar un aplauso a Xulio Mato, porque a verdad é que é todo un crack, Un artista. Pero é de onde é esa, El xa é boa xente, de Silleda é boa xente. É boa de onde é. Eu tiño familia lá, Ves? Aí sí. Claro, Home. tiña que ser boa xente. Home. Vamos ver o de Lucía, veña. A ver, é de Lucía, Arrímate. Lucía tamén. Tes familia? Por supuesto. Arrímate aí adelante. Tes que ter familia en todas as partes, En ti, mano? todas. Home, claro, con esa familia. Sí. Arrímate máis. Con esa Arrima. familia, mi má. Arrímome. Eso é maravilla. Llame. Claro. Así sempre tes onde ir. Claro. Onde faga mellor tempo. É onde comer tamén tes, É onde comer Eso tamén. está moi ben. O pasa que teño que levar eu. Claro. A que reclaman é a ti, non? Reclaman a ti para que leves a comida, moi ben. Pois Xa mira, sei eu como vai o conto. gratinei co Pero soplete, comida botelle mamá, bechamel comida e mamá. listo. Exactamente. Aí vai. Bueno, vamos a dar tamén un aplauso a Lucía A Lucía. Vázquez, porque... Que boa é, que ben nos fai, doña Lucía. Bueno, ahora sí, Maruja, Ahora sí. de Mugardos, Eso sí que vai ser lo malo. No, que está tiña Está moitas bo. ganas. Esto Tiña sí moitas que ganas vai de ser vir a bo. voltas con prato, pois agora, Maruja, cando queiras, podes probar as dúas receitas. Vale? Moi ben. Adiante, Eu cando quería queiras. estar con vos, pero se sei que teño que facer isto, non fago. Seguro que o faz. No. Seguro que o faz. Eu viña para estar aquí, pero me dixeron que tiña que probar o plato. Eu dixen, que plato será? E agora, cando vexo isto... Oh, venga. Pois veña, valle dando, non vamos repartir Non te- cartiños. non te queimes, non te De que están recheos os ovos de Lucía Vázquez, señoras e señores? De carne. Moi ben. 664 4834 50 euros. Os ovos de Lucía están recheos de... De carne. Moi ben. Aí tedes os 50 euriños mentras está probando Maruja, que tiña moitas ganas de vir ou a voltas co prato, e nós encantadísimos de que este aquí. Imos a Vigo. Natalia, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, de momento todo ben. Ahora tes que baixar e ir ao Corte Inglés, Claro. Claro. Ai, sí, Claro, sí que que- acabo de mirar que está aí, sí, Tá. pues igual baixo, Está ali Merche, Claro. pois baixa ali, baixa a comprar un libro que che firme, sabes? Claro. Sí, igual baixo ahora un momentinho. Pois de maravilla, moitísimas gracias. Veña, por 50 euriños, de que están recheos os ovos de Lucía? Aí están de carne. Moi ben, un aplauso para Natalia, que leva 50 euros, non voltas co prato. Bueno, Natalia, un bico, perdón, un bico moi grande e baixo ao Corte Inglés, vale? Outro para vos. Chao, chao. Muchas gracias. Hasta loguinho, chao, chao. E agora xa chegou o momento de Maruja, que quería vir, pois Maruja ten que dicir quen gaña o a voltas co prato dos ovos recheos? Pois estes son como os meus, pero vamos darlle unha ganancia a este. Unha ganancia a Xulio Mato, unha ganancia. Bueno, aí está. Señoras, señores, nos marchamos, queden coa actualidade, coa hora galega. Vémonos mañán con máis receitas no Voltas co Prato Televisión de Galicia. Chao.